Este señor Sergio é un virtuoso da gaita, moi coñecido na súa zona en Fonsagrada e Veiga de Logares. El fundamentalmente toca en aberto, que é o que falábamos outro día, de aberto e pechado. Aberto e pechado. Sí, pero mistura tamén o pechado. O sea, que ten unha riqueza tal que, bueno, hai no que escoitar. E logo el vai variando, sobre da marcha, pois piques e notas, o sea que casi podíamos falar co que falábamos antes, que casi como se fixera jazz, non? O sea que é unha maravilla. O jazz da gaita. Fusión, gaita fusión. Ben, que che vou dicir, el quería dedicar as pezas... Como non, claro que sí. Dedícolle aos da parroquia de Veiga de Logares e a todos os presentes. Moi ben. Bueno, exactamente, porque Sergio ven dalá, dende as montañas de Fonsagrada, exactamente dende Veiga de Logares. E miren vostedes como son a gaita ali, pero bueno, claro, non é o mismo. Recoñecemos que o escenario de Luar non se aproxima nin tan siquiera un pouco a esa fermosa terra lucense de Fonsagrada. Pero bueno, pechen os ollos, non nos pechen, ábranos ben, abran os oídos. Imagínense que están nas montañas de Fonsagrada, verdade que sí, Mercedes? E escoiten, por favor, a Sergio acompañado tambor por Mercedes. Por Aldán Santa Marina. Aldán e Sergio. Retirámonos. Ben, aí está. Eu tivera a idea de coller un centro e ir abrindo unha espiral. Nesa espiral de aldeas iba facendo comparativas. Decatárame, que tampouco había que ser unha persoa moi iluminada para decatarse, de que tan só a 5 ou 6 kilómetros as expresións mudaban. Entón había digamos, unha creación colectiva de microhábitats. Eu teño que dicir que a Fonsagrada impactoume profundamente e reafirmou aquelo que eu pensaba, que era que a nada, a 5 ou 6 kilómetros, mudaba todo completamente. E na Fonsagrada, o sorprendente era o carácter. Parecíase bastante ao carácter da montaña, daqui, da miña zoa, pero tamén, por unha banda, o seu carácter e, por outra banda, tamén a inquedanza que tiñan de querer saber. Eran persoas, e son persoas moi cultas. Bueno, eu a Sergio da Veiga de Logares coñecino nunhas festas que organizaban na Fonsagrada todos os anos, que chaman as festas da Sardiña. Eu, cando cheguei a Fonsagrada, quedei pasmado co xeito de interpretar que tiñan ali, quedei pasmado coa destreza, coa técnica que tiñan. Sergio era un gaiteiro zurdo, eso foi unha das primeiras cousas que me chamou a atención, a forma de coller a gaita, e despois a execución, que era unha execución limpa, era unha execución, a forma de tocar era moi técnica, e particularmente, debo decir que foi dos mellores gaiteiros de certa idade que vin tocar na miña vida. Eu sí que compartín momentos. A ver, a miña infancia está entre as persoas que me acompañaron nesa infancia. Sergio era unha delas. Non valoraba a súa profesión de gaiteiro. É máis, eu penso que eu e moita xente da miña xeración rechazábamos bastante eso. O sea, tamén hai que enclavar, o sea, eu teño 53 anos, nací no ano 65, tiña 10 anos cando morre Franco. Entonces, estábamos como... O sea, o que víamos era o que había no noso mundo e nos queríamos ver outras cousas. Pois, desde neno, dende que aquí tiveron sempre toda a vida, toda a familia deles, traballando, axudando a traballar e todo. E ele era afillado do meu pai. Era como da familia logo. Era como da familia da casa. Cando facían falta vir a axudar a facer calquera cousa, eles tampouco non tiñan moitos medios daquela, e nosotros, bueno, non é que houbera moito, pero manejábase algo de outro xeito, para comer e para todo. E despois facíanos de castañeiro, flautas de castañeiro, e empezaba a tocar, e por aí, e tocábamos nunha lata, e así era a vida.
Ben, daquela nos éramos pequenos o que queríamos era música. Ainda de velho me gusta, para quanto máis de novo. Música daquela non oía en ninguna parte, non había nin televisión, nin radio, nin nada. Entón, a música que primeira coin, teño recordo ese de Sergio e o irmão. O que pasa que despois o irmão non se dedicou a como Sergio, que o Sergio foi o del toda a vida e viveu da música, de tocar a gaita por aí nos pueblos e por aí nos bailes. Foron 6 irmãos, criáronse, que non sei como fizeron para criarse naquela casa sin terrenos. Ele iba, tiña unhas cabras e ele teño oído falar, chamabanlle o vaqueiro, ali arriba da casa daquele cabo, que iba cas cabras para ali, e penso que xa tocaba a gaita daquela, mentres pastoreaba as cabras, ele tocaba a gaita, gustaba-lhe iso, e foixe do que viviu. Cando iba cas ovellas ou tal, pois para non aburrirte, e non tiñas nin videoxogos, nin cousas deste estilo que hai hoxe, pois ao mellor explorando simplemente pois coas palletas do trigo ou con demais, pois el mesmo se foi dando conta de que tiña certas habilidades para... E dicían que tocaba moitísimas horas diarias, o sea que cando iba cas ovellas e cas cabras, que se sentía no monte tocando na gaita. Chego onde Sergio e me atopo un home cun sorriso de orella a orella que colle a súa gaitiña en re e empeza a tocar con unha espontaneidade que eu que me quedei totalmente abraiada primeiro pola técnica. Toca semipechado ou pechado, depende, bueno, habría discusións varias e diversas, pero bueno, para entendernos, claqueaba, non? A relación entre a enerxía, a ver como diría, o sea, Sergio era e é, no meu imaginario, un verdadeiro artista. Recordo que Sergio pois, tiña unhas muñeras espectaculares, con uns compases cortados, que para unha persona que mida métricamente o baile naquel momento era complicado, porque iba como a destempo todo. Despois tiña unha especie de vira portugués que tocaba moito tamén, que el decía que yo aprendera a uns acordeonistas portugueses que iban pola Fonsagrada, serradores, que levaban os seus acordeós, e, bueno, con ter un vaso de viño cerca, isto funcionaba as horas que fixeran falta, nunca se cansaba, porque ele era un apasionado da gaita, non? Era un home que a sentía, que a vivía, como todos os dali. Repito, dos mellores gaiteiros que vi na miña vida, así, en persoa, non? Pois eu xa fume facendo mocete. E o acordeón que tiña meu irmão, que era un cacharro, por certo, non sei como facía para tocalo. O acordeón aquel, pois, quedou aquí na casa. Meu irmão emigrou a Suiza e eu fun collendo aquel cacharro que me acórdome da primeira canción que peleei con ela, que era Estando moliendo mi café toda la tarde. Acórdome deso. Empecé a darlle un pouco de xeito, e despois eu fun ensaiando como puiden, e despois un bon día chegouche Sergio e uns que viñan contratalo a el, chegaronche aquí a ver se me animaba a ir con el, e fun a regañadientes porque eu non tiña desparpajo, nin tocaba nada. Cando eu empecé con ele xa tiña era unha bocina destas como as que fan, máis que ten por aí, por certo, sonaba, xa non tocábamos ben, despois a música sonaba naqueles cacharros, pois xa, imagínate. E ele dáballe ben volumen, aí tiñamos algo de, porque darlle moito volumen, vaya, descontrolaba o tema moito, e eu quítelle volumen. No, decía Sergio, que senón a xente temos que atolandrala, senón atolandran os outros.
dixérame que fora para a casa dele ali, que chamaban do Caleiro, e dixeme, tes que vir a aprender a tocar a caja e ao bombo, que teño unha festa en Turía, que pertenece a Taramundi. E dixen eu, pero eu non sei. Dixen, bueno, tu vente para ali, xa verás. E fun para ali, e tivemos pola tarde, venga gaita, e venga caja, e venga bombo. E dali a 2 días había que ir tocar en Turía, e marchamos palo, para ir tocar ao San José. E chegámos aló, e eu levaba o bombo ao lombo, andando dende aquí, con un chavaleto de nada. Chegámos aló, eu levaba 4 dedos de neve no bombo, cando chegámos. E depois empezou a nevar, e Sergio prisa non tiña, e eu tampouco. Daquela era un neno. Tivemos 5 ou 6 días de festa. E de palco tiñamos o depósito de auga. Atericían armados cos palillos e con todo. Pero daquela tivemos ali e ele prisa non tiña. Alá, para adiante, festa rachada. É unha persoa que estaba a un nivel superior como intérprete. Por qué? Porque o que estaba sentindo co seu corpo era o que transmitía ca gaita. E logo, todo o tempo que estaba tocando estaba improvisando en base a uns códigos. Esa improvisación, si estaba tocando só, pois era polo placer de tocar. Pero si estaba a xente bailando, estaba relacionándose con esas persoas directamente, entendendo os códigos, bueno, que eu, a Deus gracias, a tal hora tamén os entendo, pero que ás veces é algo que se bota moitísimo en falta nas novas xeracións de gaiteiros, gaiteiras, pois o mellor por non ter estas vivencias, non? E o Pando foi xa o que nos puxo en contacto con todos, con Xusto, con Emilio Fernández, con todos os gaiteros que había ali, que eran moitísimos, e un deles era Sergio. Desgraciadamente, bueno, pois esta xente non tivo o recoñecimento que debería, e sobre todo o que non tivo, eu penso, desde a miña opinión personal, o que non tivo, salvando excepcións, como poden ser Adrián e moitos outros que andan por ali, pero non moitos tampouco, que souberon coller a esencia daquelo. Tocábase moi estandarizadamente, perdeuse a gracia e o xeito de tocar que había na Fonsagrada, que era un xeito que estaba a cabalo entre esa forma de tocar de Asturias, a forma antiga de Galicia e a propiamente galega. O Sergio era un gran requinteador de gaita, cando a gaita non requinteaba non funcionaba, por certo. Ramón do Chiculateiro, para min, clave tamén. É igual que o idioma. O idioma, efectivamente, ten que estar normalizado, ten que ter unhas normas, pero despois en cada sitio hai a súa peculiaridade. Ti non podes perder esa peculiaridade porque aí está a gran riqueza. E aquela era unha gran riqueza. Sergio encantaba meter con ele cando estaba ben. Era un paisano, ademais era moi chistoso e sabía cuentos, e a min gustaba moi os cuentos, sobre todo así cando comíamos. Así. E ele sempre contaba cuentos. E eso de Sergio encantaba-me. E teño ido moitas veces con ele porque ele pedíame moito de corazón e eu, se a todo, non me atrevía a negar. No San Román, o San Román era unha feira que había aquí no Ventorrillo, e daquela xuntábase muchísima xente. Mandabanlle a tocar, e Sergio tocaba. Sabía que algo había a ganar, non sabes? Porque despois pasaba a pucha. No caso dele era o sombreiro, porque era máis de sombreiro que de pucha. Porque é un paisano que advertiu aquí a xente da zona, advertiu que queiras que non queiras. Se alguén quería bailar, tiña que ser ao son de Sergio, porque outro músico non había. E outro día tamén, que tiñamos outra comida tamén, porque daquela comíamos máis cá agora, que éramos máis novos. E chegou Mercedes Peón, e todo eso buscalo para ver como tocaba e tal, e estábamos de comida. E tivemos a inovar. Ai, madre mía, que se armou aquel día. Non se collía no bar, non se collía. E venga, folclor. E acórdame que lle dicía Carlos Núñez tamén. E dixille Carlos Núñez, usted, dixille a Sergio, usted empece a tocar, xa verá como e tocar eu como a usted. Dixo, ai, nenín, tú a mí non me levas. Non, porque eu teño un tocar raro. A mí non me levas. E dixo Sergio, dixolle Carlos Núñez, dixo, bueno, pois empece a ver. E empezouche. Ai, Dios mío, empezou a tocar, já que facía
Sergio, sin que non tiña música tampouco de estudiar logo, todo de oída e de todo eso. Igualito que leo aquel día que dei loco, De repente facía unha escala, unha cadencia e empezaba a claquear. Eso significaba que había que empezar a facer cruzados por adiante. Tan, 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 taca, taca, tan, taca, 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 taca. Ou facían os bailadores, as bailadoras, e entón recolleu el. Empezaba a facer un motivo recurrente, non? Para que eles fixeran un, dous, dirán a volta. Bueno, aquelo era algo... Aquelo era un espectáculo. A min ten habido axudar a recoller a erva moitas veces. Viña moi voluntarioso, porque eu tamén, eu penso que me agradecería que eu salise con el. E viñame axudar moitos anos. Non, cando eu tocaba o acordeón, ele tocaba o bombo e a caja. E cando ele tocaba a gaita, eu tocaba, acórdame do bombo. O bombo tiña un artefacto feito manual, ou sea, entonces non había que tomarlle moi ben o tríncule para levar o control, non. Unha vez que un estaba feito, non é como os instrumentos que hai agora, que son moito máis manejables. E claro, Sergio que tiña todo para que acontecera iso. Primeiro podía estar tranquilamente el só tocando a gaita, pero claro, como no? Era capaz de fundirse coa gaita e coas súas emocións. Era un amante da música, pois daquela tiñao. Inda por riba, se tocaba con alguén, pois ao máximo, non? Porque estábase comunicando, non tocaba por tocar, era unha linguaxe, estábase comunicando. Sergio tamén fora nunha temporada até Alicante. Porque para tocar ali a gaita nun restaurante ou eso, pero ele non estaba contento. E volverase para aquí. Non lle pintaba aquilo. Non era a vida dele. Ele era o dele, non quería sociedade para tocar. Como dicía ele, eu teño meu ritmo, teño que tocar ao meu xeito. A mí non hai quen me leve. Está che dando todo o que ten. E se lle pedira algo que non tivera aínda o buscaría o para poder mudar, non? E que eu nunca puiden, tampouco, que falámoslo anteriormente, non lle puiden agasallar con todo o que se merecía, non?